UGT y comisiones coinciden en calificar las medidas propuestas por el Gobierno como regresivas, insolidarias, equivocadas e imprudentes. Le piden que las retire porque no consideran que el sistema de la seguridad social esté en bancarrota. Un dos argumentos que se utiliza para xustificar o retraso da pensión dos 65 ou 67 anos é que agora vivimos moito máis. Pois sí, efectivamente, vivimos moito máis. É fácil facer unha proxección do que se vai vivir dentro de 10 anos ou de 20 anos, pero eu creo que tamén hai que ter en conta outras cousas, outras premisas, como é, por exemplo, a evolución do emprego. Como vai a ser a evolución do emprego daqui a 10 anos, a 20 anos? Cual vai ser a súa calidade? Cual vai ser o seu salario medio, por exemplo? Cual vai ser o salario mínimo interprofesional? Como vai ser a actividade, como vai ser a taxa de actividade das mulleres, por exemplo, o mercado de traballo, que neste caso agora está 20 puntos máis abaixo da masculina. Dicen que el Estado debería mantener las cotizaciones a la seguridad social y no rebajarlas, y que habría que plantear nuevas políticas. Dende logo que hai que desenrolar son políticas de incentivar que os xóvenes ingresen cuanto antes no mercado de traballo, porque aparte de cotizar antes, pois tamén incorporamos os xóvenes moito antes aos postos de traballo, que é un dos problemas que temos neste país.